O Covid-19 evitou a organización do Festival Clas Clas tal e como se viña facendo dende hai 3 anos. Pero iso non frenou os organizadores, que atoparon unha maneira diferente de celebrar o festival. A organización sacou a música á rúa e a mesturou co deporte. Intentamos, buscar alternativas para facer outro tipo de cousas diferentes noutros espazos. Entón, ocorriúsenos esta posibilidade. O venres estivemos no Castro Lobre e outra das posibilidades foi esta, de unir, de xeito transversal o deporte e a música clásica. A idea de organizar o festival desta maneira foi inspirada no uso que nos xinasios de Estados Unidos se fai da música clásica. Pero a organización é unha forma de amosar a xente que a música clásica pode convivir con moitas actividades. É moi gratificante, porque non só a música clásica ten que ser para escoitala sentada ou utilizala nos anuncios da televisión, con champús ou nas distintas películas que podamos ver, senón que ten usos infinitos, terapéuticos, no deporte, como podemos ver hoxe. Este Clas Clas diferente tamén supón un bo escaparate para dar a coñecer a música clásica a moitos máis públicos. Espero que contribúa a que no futuro toda esta xente veña aos concertos, O sea, toda esta xente que está vendo como é a música clásica e o que facemos coa música clásica, teñen que vir, teñen que unirse, empezar a asistir a concertos de música clásica, tentar así que veña máis xente xoven e democratizala cada vez máis. O festival comezou hoxe con clases de bicicleta no Parque de Rabella e continuará mañá con outras sesións de tonificación e yoga. O xoves rematarase cunha sesión das 9 na praia co concerto de Cristian Silva e Xosé Piñeiro. Todas as actividades organízanse respetando as medidas de seguridade. Hoxe empezamos ás 10:30, son unha clase de 45 minutos, descanso de media hora para desinfectar e outros 45 minutos de clase. E mañán hai tonificación e yoga. Sempre mantemos a distancia de seguridade, estamos intentando facer todo para que non haya ningún perigo para ninguén. O Clas Clas volverá ao ano que ven se a situación o permite co seu formato habitual, pero ante o éxito desta edición especial, dende a organización non descartan engadir algunhas destas actividades ao programa tradicional.